Bueno, esta é a primeira vez que vou falar no máis público deste tipo. Estou bastante nervioso porque, bueno, porque estou rodeado de toda a xente que me coñece. Sei que se van a acordar, se me topado, se o fajo ben tamén, pero bueno, sobre todo se o fajo mal, é máis duro así que se fora con xente desconhecida. Pero bueno, ademais de nervioso, estou tamén moi orgulloso de atreverme aquí a vir a falar das miñas ideas, das que creo. Estou orgulloso de estar con os meus compañeiros, que son moi bonito, que traballan moito. Estou orgulloso de que me estere falando con Diego, porque eu sou moi fan de Diego. E bueno, estou moi orgulloso de ser do blog. A mí gustou moi moito empezar no blog, porque claro, un día, pouquinho a pouco que estaba de acordo con casi todo o que eles propuñan, pero claro, eu sempre quise ser moi buiño, daba medo escoitar continuamente, claro, que era esa xente, o sionista e toda esa serie de cousas que normalmente se din. Entón eu empecé moi pouquinho a pouco a militar, así dentro do que podía, a ver cousas, que sempre falei, bueno, a convencer a miña nai, por exemplo, cando non estaba decidida a non votar por el blog, cousas así, pero bueno, ainda así a presión era sempre que non, o ser bloqueo, non sei que. Entón, claro, logo cando vas conocendo a xente e te das conta de que non son normales, non vos, e con ganas de facer as cousas ben, chega un momento no que te preguntas por qué? Non? Que é o que ten ser nacionalista e ser de esquerdas que lle dá tanto medo? Que lle dá tanto medo ao futuro. Claro, que seguimos moito e seguimos unha conclusión que é que dá medo, porque cambiar as cousas sempre dá medo. O sea, romper o que é o de sempre e intentar facer algo novo sempre dá medo, non? Bueno, dá medo tamén porque hai moita xente, bueno, non moita non, moi poquinha xente, pero que está moi ben como estamos, non? Eles tendo moitos cartos e nós afándonos como podemos, que se encarga de facer creer precisamente que son un pouco menos que uns bandidos, non? Cando en realidade eles están genial e nós o único que queremos é un mundo máis igualitario tanto entre as persoas como entre os povos. Entón, eu estou pensando claro, hai un momento en que te preguntas tamén que é ser de esquerda, non? Porque claro, tiña unha tía miña que sempre me dicía de pequeno, ti sempre das dereitas, non das esquerdas, eu non tiña ni idea, porque era nin unha cousa nin a outra. Entonces, claro, como resposta pois era, pois son das esquerdas, pero non tiña ni idea. Entón, pénsalo, el ser das esquerdas non é máis que preocuparte polos problemas da xente e non polos negocios, non? Mirar polos traballadores e mirar pola liberdade de todo o mundo, porque a liberdade non pode ser só os que teñen cartos. Quer dicir, as políticas do PP, as políticas da dereita, o neoliberalismo que propón é que todo sexa libre, que nada responde nada, que os empresarios poñan as normas que queiran, pero claro, eu penso que se un empresario ve que a xente ten que poner e quere gañar moitos cartos e pon a xente a traballar 15 horas por 4 pesos e a xente que ten que dar de comer aos seus fillos ten que coller ese traballo, ou iso ou morrer de fame, e iso non é ser libre. Ser libre é ter un sueldo digno, ser libre é poder ir a unha escola de calidade e que os pais non teñan cartos, ser libre é ter a mesma atención sanitaria, tanto se pode pagar, pero se non, todo iso é ser libre, non? É ser nacionalista. Que é ser nacionalista? Tamén o penso, claro, nacionalista moi mal. Eu penso que nacionalista é só poñer primeiro os problemas da nosa terra, nada máis. Non é ir a resolver ninguén, esa idea ten que borrar, eu creo que aborredes, porque non é ir en contra de nada, é defender os nosos propios intereses, que é algo legítimo, que se non somos nós non vai ser ninguén. Eso é ser nacionalista, nada máis. Ser nacionalista é estar no Parlamento galego, ou estar en Madrid, ou estar en Bruselas, ou en calquera parte, e dicir, para o carro, que aquí nestas
esquiniña hai un país pequeniño que se chama Galicia, que ten unhas características distintas e eles publicar e eles defendemos. Eso é ser nacionalista, nada máis. Claro, que pasa? Que esta xente que non quere que pensemos diferente, pois veo que moitos como a min, uns cantos, nos dábamos de conta de que non era malo ni ser de esquerda ni ser nacionalista, non? Entón tuveron que cambiar de discurso. Xa non funcionaba isto de que son todos radicais, de que son todos igual, de que son todos uns colgados, uns idealistas, sin os pés na terra e todo eso. Empezaron con outra nova estrategia, non? A nova estrategia que teñen agora é de dicir que somos todos iguais, que todos os partidos pagan o mismo, que non vale ningún para nada, que a política non vale ningún como outro. Claro, iso que leva implícito é xente, todos son iguais, así que votar a nós, que somos os de sempre, é que mellor malo conocido que bo por ser. Claro, a mensaxe que queren transmitir. O problema que teñen é que non é verdade, e que repitan 70.000 veces non vai ser así, porque non somos iguais, non? Quero dicir tamén que eso, cando di que non todos somos iguais, pois é certo que a xente, eu gosto de unha organización humana feita por persoas, que hai xente mala e hai xente boa. O que pasa é que a diferencia é que nós temos unha actitud diferente que a xente que se pode encarnar, é que nós estamos aquí porque queremos traballar, non? Moita xente mete en política porque quere conseguir cargos, porque quere un traballo de socorrista, porque quere facerse rico. Claro, a ninguén que queira facerse rico se lle cumpre meterse no blog, ou é claro, non é o medio para facerlo, non? Entón, nós estamos aquí para traballar polas nosas ideas, para levarlas á práctica, e bueno, como dixo antes Guillerme, porque temos dereito a soñar e a querer cambiar as cousas. Tamén digo que non somos iguais, non porque nós vayamos a solucionar a crise. A crise é algo moi profundo, non? É que moita xente de moitos sitios ten que irse facendo consciente de que se hai que xuntar e de que hai que dar unha volta ás cousas, non? Nós agora porque o bloque reciba moitos votos non vamos a chegar a cambiar con todo así automáticamente, non? Porque, bueno, non temos o poder, non temos unha solución mágica. Entón non imos prometer eso, non imos prometer que imos a facer todo. Pero seguimos a prometer que imos estar do lado da xente e que imos facer que os que están pasando mal o leven o mellor posible, non? Imos prometer, que podemos prometelo, que nós non lle imos dar os cartos aos bancos que esfoliaron os aforros da xente e que logo se van a quedar cas casas de quen non pode pagar. Iso podemos prometelo. Podemos prometer que non imos dar que amnistía fiscal aos ladróns, aos millonarios, os peores estimadores que hai, que levan os cartos para os paraísos fiscales mentre nós pagamos, para logo subir que o IVA a xente e facer que os jubilados que levan toda a vida a traballar teña que pagar de medicamentos. Eso tamén o podemos prometer, e tamén o podemos prometer, non? Entón, o noso objetivo é iso, que a xente saiba que estamos do seu lado, que bueno, que nós todos somos a clase traballadora, non? Poden ser un pouco máis ricos, pero se máis grande, non dos movimentos, non ser funcionarios, non, pero todos temos máis ou menos os mesmos problemas, non? Os que viven tamén non son os que teñen a casa ali, nin a que a filla é diputada, non sei que, non. Os que viven moi dentro, pois son amansios, son botín, son os mercados, que lle chaman, son eles, e non podemos gobernar para eles. Nos imos gobernar pois para a xente. Por exemplo, os alcaldes do bloque que gobernan van bajar de pagas a esos funcionarios para que teñan cargos e vayan ás tiendas, e os das tiendas teñan cargos e vayan ás tiendas e se movan, e
a vida e non se afunda cada vez máis, porque tanto para tantos recortes, todo vai cada vez peor, como se está pasando en todas partes, en meses, hospitales e tal, non? Entón, o déficit sí, teremos moi ben o déficit, pero sempre cada vez é máis pobre. Entón, nós imos a loitar por a xente de Galicia, por os galegos, sin temer que venían a Europa, como Rajoy, nin a Madrid, como a Merkel, non? Perdón, como a Feijóo. Bueno. Os pido a todos o voto para o bloque, que viva o bloque, que viva o bloque. Moi boa tarde a todos. Teño